Os veciños de Vilaxoán pronto verán atendida unha das súas demandas históricas. O Concello de Vilagarcía humanizará a Rúa Sobrán. O proxecto conta cun orzamento de 600.000 euros que se financiará con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra e contempla, entre outras actuacións, a mellora da seguridade viaria coa creación dunha plataforma única. Importantísima, xa porque esta calle é unha calle con moitísimo tránsito, cada vez ten máis tránsito porque temos máis veciños, a xente vai moi rápido, as aceras están todas destartaladas, nadie vai polas aceras, todo o mundo que paseamos, que eu paseo bastante por aquí, vamos por a carretera, porque as aceras son, aparte de moi estreitas, cada unha de seu pai e cada unha da súa nai tamén. Desta mellora na seguridade beneficiarase tamén o Colexio de Vilaxoán. En Vilaxoán temos plaza, temos lonxa, temos panaderías, temos parques e non podemos facer ningunha excursión por culpa de que o acceso do colexio hacia aquí é moi peligroso, está cheo de coches e as aceras non son seguras. Os autobuses salennos carísimos. Isto no referente á mobilidade, pero o proxecto actuará tamén nas canalizacións de servizos e do saneamento. Porque temos rupturas constantes do que é das canalizacións de auga potable. Trabamos con moita frecuencia sin agua por culpa destas rupturas, levantamento da vía, etc. Logo tamén moitos problemas co alcantarillado, auga residual aí, sobre todo a altura da Rúa Montenegro, que se esparcían pola rúa, que son as augas fecais. As obras afectarán un treito de case 700 metros que une a igrexa de San Martín con Faxilde. Está previsto que poidan comezar este ano e contan cun prazo de execución de 6 meses. Solicitamos que o rural teña máis peso dentro de Rabella, que nos vexan como que somos, un pueblo que necesita o seu mantenimiento e crecer. Coa humanización da Rúa Sobrán xa comprometida, os veciños recordan a Rabella outras cuestións pendentes para Vilaxoán, entre elas a recuperación para a veciñanza da fonte de Faxilde e o uso do coñecido como campo do Monaguillo como aparcadoiro público.